Ola, son Teresa Díaz Iglesias, vivo en Foz e é a primeira vez que participo en algo destas características. O texto que vou ler pertenece ao libro escrito por Fernández del Riego titulado Lourenzá, a praza onde nacín. Achégome emocionado á breve paisaxe coa que tanto convivín. Ofréceme referencias dun tempo polo que pasei. Son feitos anécdotas da miña época infantil e primeira adolescencia os que xorden na miña acordanza. A praza ten soportais a unha banda e outra. A pegada a un deles ergues a casa na que nacín e me criei. Á beira estaba a botica. Fronte por fronte outras casas, as de Devén e dos Aguiar. Nos baixos tendas de quincalla e de tecidos. No fondo da reducida ágora, as barberías de Chiribías e de Leitón. Apenas transcorría alguén de cando en cando. Os balcóns abríanse nas mañás estivais como para recibir o frescor das horas primeiras.